Ola, eu son Érica Conde Baceiredo do Instituto do IES Allariz e vouvos presentar a viaxe polo aparato respiratorio que vos oferta a miña axencia de viaxes. Os temas dos que vos vou falar son unha pequena introdución do aparato respiratorio, o medio de transporte que imos empregar, as paradas que imos realizar nalgúns dos lugares de interese máis importantes para visitar, as estancias e os posibles perigos da viaxe. Imos empezar a falar sobre que é o aparato respiratorio. Pois o aparato respiratorio é un conxunto de órganos que interveñen na respiración, cuxa función principal é a captación de oxíxeno e a eliminación do dióxido de carbono. Unha vez entendido isto, imos falar das dúas vías nas que se divide o aparato respiratorio. A vía aérea superior, que consta das orificios nasais a cavidade nasal, cavidade oral e farinxe. E por outro lado temos a vía aérea inferior, larinxe, tráquea e árbore bronquial. Este será o recorrido da nosa viaxe. Entraremos polos orificios nasais ata chegar á árbore bronquial e volveremos da árbore bronquial aos orificios nasais. O medio de transporte que imos empregar vai ser unha burbulla. Cada persoa irá nunha burbulla a cal nos facilitará a viaxe sen ter que pringarnos de mucosidades e fai que sexa moito máis confortable a nosa viaxe. Entraremos no aparato respiratorio nunha inspiración para introducir a burbulla no interior do aparato respiratorio. Agora vouvos falar das paradas e os lugares de interese. Imos comezar polos seos paranasais. Estes van ser os primeiros en visitar. Encóntranse na cavidade nasal e imos poder observar cada un dos cornetes e a función da pituitaria vermella e amarela. Por outro lado, pararemos na epíglote, que é un dos órganos máis importantes, que fai unha gran función que consiste en impedir que o bolo alimenticio pase ao aparato respiratorio e nos atragantemos. Por outro lado, imos ver as cordas vocais. Estas forman parte do aparato fonador e son as que permiten que emitamos voz, que podamos falar, cantar imos poder observar cada un dos movementos destas cordas, xa que é moi interesante ver como vibran. Por outro lado, imos visitar os bronquios. Neles temos un mirador que nos permite ver a ramificación da árbore bronquial, onde podemos observar cada conducto e cada ramificación que nos leva aos bronquios e aos alveolos. Estes serán a nosa estancia, que están habilitados como dormitorios e aseos para pasar unha noite inolvidable no aparato respiratorio. Por último, imos falar dos posibles perigos da viaxe. Un deles pode ser a asfixia ou ansiedade. Isto suele ocorrer a persoas sobre todo con claustrofobia, ao pasar por conductos estreitos como os bronquios ou os bronquiolos. Outras dos posibles perigos que poden ocorrer son inundacións ou atascamentos se a persoa na cal visitamos ten algunha enfermidade como a bronquitis crónica, que fai que os bronquios se inflamen o que provoca que se pechen e nos deixen atascados nos conductos e tamén aumenta a mucosidade que, como imos en burbulla, non nos pasaría nada, pero podría haber unha inundación.
E bueno, isto é todo, espero que vos gustara a miña presentación, grazas pola vosa atención e listo.